A venda de marcas brancas nos supermercados medrou no último ano en España máis que en ningún outro país europeo. Esas marcas que ofrecen prezos máis baixos representan case a metade do carro da nosa compra, un 45%. O noso é o cuarto país europeo onde máis se consumen esas marcas. Está 5 puntos por riba da media. O principal motivo, os prezos. A inflación e a necesidade de aforro convertérona na opción preferida. Eu estou comprando bastante marca blanca porque é moito máis barato. A min gusta-me máis ou menos, gusta-me igual, non noto moita diferencia. Non te ponen pega ninguna, o sea, non escapo dela. En España a marca branca acapara xa o 45% da cota de mercado e sitúase 5 puntos por riba da media europea. Pudemos vela por primeira vez a finais dos anos 70 e dende entón foi gañando a confianza dos consumidores. Xa me acostumbrei e me gusta. Somos a que máis consumimos. Eu, de feito, consumo moitas marcas brancas e, aparte de que o prezo é moitísimo mellor, o sabor e a calidad tamén a veces soen ser moito mellores. Hai consenso no prezo, na calidade aínda non tanto. No, porque, bueno, penso que había que consumir cousas de calidad e penso que a marca blanca pois, non é un consumo adecuado. Dentro do abano de produtos, cada quen ten os seus brancos preferidos. Eu onde máis compro é en yogur 6. Quizáis máis alimentación e igual algúns produtos de limpeza tamén. A estimación é que a marca branca seguirá medrando e non só por ser máis competitiva en prezo. Estáse convertendo en proposta de valor diferenciada con surtidos premium, orgánicos, libres de químicos e mesmo con produto local.